Continuar logo, nada, reiterarvos o saúdo e o agradecemento e tamén á Federación de Entidades Veciñais Eduardo Chao, se non erro no nome, sí, que, por sorte, é unha entidade que nos acolle e nos deixa facer este tipo de actos, non? Que creo que, bueno, corrixídeme, porque eu xa non vivo aquí, pero parece que cada vez son máis caros en Vigo. Sí. Mágoa, verdade? Porque a cidade ben lle prestaría que houbese locais que desen oportunidades para facermos actos como este. Nada, será un acto pois sinxelo, sin protocolos, completamente sinxelo, e o único protocolo é que daremos lectura en primeiro lugar ao manifesto. O manifesto foi redactado por María Reimóndez, que moito lle gustaría estar aquí. De feito, bueno, inicialmente nunha confusión pensou que podía, pero non pode estar hoxe, igual que outras persoas que me pediron que trasladase pois o seu saúdo a este acto e ao mantemento deste acto, como pode ser Xosé Ramón Pena ou Lourdes Soutelo. E nada, inicialmente estamos anotadas unha dúcia de persoas, pero eu volvo a insistir en que calquera que queira, de feito hai dous libros aí, pode ler. E vamos dar lectura, pois, ao manifesto, así dunha forma moi moderna, gastando moi pouco papel, que agora veremos a ver se me fai caso, porque seleccionada está. O seu tamaño tamén me... A ver, no día de Rosalía de Castro, aquí as nosas 2018. No, non me fixo caso. Abride a fiestra. Nun mundo de fiestras pechadas, buscamos o refacho de vento que as abra de vez. Nun mundo que busca facer as comunidades e as persoas máis pequenas, os cartos e a cobiza máis grandes, precisamos forza e profundidade, emoción e pensamento. Ante as fiestras pechadas contra a vida, contra as voces das mulleres, das desprazadas e das nosas outras, cómprenos unha palabra firme e abranguente que nos guíe. No bater das fiestras que cheiran a couza do pasado, a mentiras que repetidas mil veces queren chegar a ser verdades, a fala que se nos rouba e aire que nos falta, precisamos a bravura das mareas e o salvaxe das montañas. Precisamos todo do que falou e todo o que foi Rosalía de Castro. Ela é o refacho que busca abrir as nosas fiestras, un refacho que chega dende o pasado para nos falar do futuro. Un refacho que quere abrir a fiestra para que poidamos navegar coa forza das baleas, da que busca novas fillas do mar, da que se ri dos papeis de xénero e nos anima a redefinilos como literatas. Un refacho que trae a voz de todas as meniñas gaiteiras que están por chegar. Un refacho que canta a vida e transforma todo dende as raíces. Mais, para que o refacho entre, precisa da nosa vontade. Pídenos, imperiosa, abride a fiestra. E na nosa man está abrir a fiestra, abrila para vermos a muller, a escritora, a irreducible. A voz que nos une ás rebeldes do mundo, que fascina coa súa luz por onde pasa, que nos ofrece a súa clarividencia para tecermos novas alianzas, a que sempre está do lado da xustiza, do noso lado, a que sempre está aínda por descubrir, porque en todos os recunchos do mundo máis so... A ver, a ver. Estas tecnoloxías, a ver, a ver. Estas fiestras, estas fiestras. Estas fiestras. Ah, a ver, a ver. Creo que me pasei. Os recunchos do mundo, mais sobre todo aquí en Galicia. Hai Rosalías que cantan e que falan, alancando con brillantes e destemidas botas azuis entre a lama. Rosalías que abrimos a fiestra, saindo á rúa contra o espolio da terra que ela cantou ecolóxica antes de que existise nin o termo. Cada vez que nos negamos a seguir converténdonos en plantación de eucaliptos, mina, xeriátrico e mercadoría, reivindicando a paisaxe que ela utilizou politicamente coma ninguén. Cada vez que pulamos polo público, a sanidade, o transporte, as axudas a quen está na marxen, que desfacemos. Ela puxo sempre dende o afecto e a transgresión no centro. Cada vez que desfacemos o discurso que sustenta a violencia de tantos Pedros mediante a escrita e a acción feminista contra todos eses que siguen ladrando mentres nosotras camiñamos, bueno, mentres nosotras camiñamos. Abrid a fiestra para as viaxes interiores, para a coraxe dos afectos, para sermos das que non temos medo de pensar e de sentir simultaneamente, de recoñecernos mulleres con palabra e voz propia, herdeiras e compañeiras daquela que en cada dedicatoria se recoñecía nas súas iguais. Abrid a fiestra á afouteza, ao abraio, á redefinición do que a historia dos homes fixo das mulleres irreverentes coma ela. Abrid a fiestra, porque Rosalía de Castro é un mundo que está por facer, un mundo que se abre se o abrimos. Poema Follas Novas. Entón, damos inicio á lectura. Ahora a necesidade que hai de que Rosalía penetre nas nosas vidas, como penetrou a miña. Ca pena ao lombo. Cantas flores silvestres nos valados, que festós e que encaixes primorosos de musgos e verdura, que colorido, que follaxe nos árbores mentres as brisas mansamente corren como alento dos ánxeles. Reina na veiga un plácido sosego, cai a luz nos regueiros en cambiantes e o cómaro e en cañadas suavemente van curvando ao paisaxen lixeiramente envolto nos vapores da misteriosa tarde. Só se sinte o piar do paxariño, o marmurar das auguas e na cima do monte o cantar triste dunha muller que pasa, mentras co seu marmurio o manso rego naquel ritmo monótono a acompaña. Que tristeza tan doce, que soidá tan prácida, mais para un alma en orfandá sumida, que soidá tan deserta e tan amarga. Sin mirar, fixa os ollos nas brétemas leixanas, vaporosas e leves, que o sol pinta de grana, e as mans en cruz e os ollos arrasados en bágoas. Marmura saloucando, quérome ire, porque agonizo aquí desconsolada. Mellor que acá entre rosas, ai, quero ir a morrer a donde el vaia. E no fondo do barco, soiña, abandonada, tras seu amor e a morte, 4 anos antes dos Cantares, América, tamén na imprenta de Juan Compañía. De dor, o mar. É un treito do comezo e a parte final tamén. Antes de escribir a primeira páxina do meu libro, permítase á muller se desculpar do que para moitos será un pecado inmenso e imperdoábel, unha falta que é preciso amosar sen ocultación. Ben puidese, en verdade, citar aquí algúns textos de homes célebres que, como o profundo Malebranche e o noso sabio e venerado Feixóo, sostiveron que a muller era apta para o estudo das ciencias, das artes e da literatura. Posíbel me sería engadir que mulleres como Madame Roland, cuxo xenio fomentou e dirixiu a Revolución Francesa nos seus días de gloria, Madame Staël, tan grande política como filósofa e poeta, Rosa Bonheur, a pintora de paisaxes sen rival ata agora, George Sand, a novelista profunda que está chamada a compartir a gloria de Balzac e de Walter Scott, Santa Teresa de Xesús, ese espírito ardente cuxa mirada penetrou nos máis intricados labirintos da teoloxía mística, Safo, Catarina de Rusia, Xoana de Arco, María Teresa e tantas outras, cuxos nomes a historia, non moito máis imparcial cos homes, rexistra nas súas páxinas, protestaron eternamente contra a vulgar idea de que a muller só serve para os labores domésticos e que aquela que, obedecendo tal vez a unha forza irresistíbel, se aparta desa vida pacífica e se lanza ás revoltas ondas dos tumultos do mundo, é unha muller digna de execración xeral. Ese é o comezo do prólogo, a parte final di o seguinte. Pasados aqueles tempos en que se discutía formalmente se a muller tiña alma e se podía pensar, permítesenos xa optar á coroa da inmortalidade, e fáisenos o galano de crer que podemos escribir algúns libros, porque hoxe, novos Lázaros Recollemos estas migallas de liberdade ao pé da mesa do rico, que se chama século XIX. Porque aínda non se lles permite ás mulleres escribir o que senten e o que saben. Se remata o prólogo, que foi escrito editado 4 anos antes este atrevemento de reivindicarse como muller escritora, pois xa digo, foi 4 anos antes dese outro atrevemento que é publicar os Cantares Galegos en lingua galega, e que pon o acento nas inxustizas sociais. Escritora en galego. Aqués que ten fama de honrados na vila roubáronme cantas brancura que eu tiña. Botáronme estrume nas galas dun día, a roupa de cote puñéronma en trizas. Nin pedra deixaron en onde eu vivira, sen lar, sen abrigo, morei nas curtiñas, ao raso coas lebres durmín nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron coa fame que tiñan. Quedei deshonrada, mucháronme a vida, puxeron un leito de toxos e silvas, e en tanto os raposos de salgue maldita, tranquilos nun leito de rosas dormían. Salvádeme, oh xuíces, berrei tolería. De min se mofaron, vendeume a xustiza. Bon Deus, axudaime, berrei aínda. Tan alto que estaba, bon Deus non me oíra. Entonces, cal loba, doente ou ferida, dun salto con raiva, pillei a fouciña, rondei pa ese niño, ne a selva, ne as ervas sentía, e a lúa escondíase e a fera dormía cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma e as mans estendidas. Dun golpe dun soio deixeinos sen vida e ao lado contenta senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E entonces, cumpreuse a xustiza, eu neles e as leixes na man que os ferira. Brevísimo poema, tamén de Follas Novas, o que fai concretamente o número 7. Algúns din, miña terra, din outros, meu cariño, e este, miñas lembranzas, e aquel, os meus amigos. Todos sospiran, todos, por algún ben perdido. Eu só non digo nada, eu só nunca sospiro, que o meu corpo de terra e o meu cansado esprito, a donde quer que eu vaia, van comigo. Canseira na súa patria. Na xa vella varanda, entapizada de hedras e de lirios, foise a sentar calada e tristemente frente ao templo antigo. Interminable procesión de mortos, uns en corpo no máis, outros no espírito. Ven pouco a pouco aparecer na altura do dereito camiño que monótono e branco relumbraba tal como un lenzo nun arval tendido. Contemplou cal pasaban e pasaban collendo hacia o infinito, sin que ao fixaren nela os ollos apagados e afundidos deran sinal nin mostra de habela nalgún tempo conocido. E uns eran os seus amantes noutros días, deudos eran os máis e outros amigos, compañeiros de infancia, sirventes e veciños. Mais pasando e pasando diante dela, fonon os mortos aqueles proseguindo a indiferente marcha camiño do infinito. Mentres cerraba a noite silenciosa os loitos tristísimos en torno da estranxeira na súa patria, que, sin ser lar nin arrimo, sentada na varanda contemplaba cal brillaban os lumes fuxitivos. Os dous da terra lonxe andamos e sufrimos, ai de min. Mais ti tan sollo te recordas dela, e eu dela e máis de ti. Ambos errantes polo mundo andamos, e as nosas forzas acabando van. Mais, ai, ti nela atoparás descanso, e eu tan sollo na morte o hei de atopar. Xan vai a compoñer cestos, Xan vai a podar as viñas, Xan vai a apañar o esterco. E leva o fol ao muiño, e trae o estrume ao cortello, e vai á fonte a por auga, e vai á misa cos nenos, e fai o leite e o caldo. Xan en fin é un xan completo, desos que cada muller lle conviña un polo menos, para cando un busca o xan, casi sempre atopa un Pedro. Pepa, afortunada Pepa, muller do Xan, que sabemos mentras seu home traballa. Ela lava os pés no rego, cátalle as pulgas ao gato, peitea os longos cabelos, bótalles millo ás galiñas, marmura co irmán do crego, mira se hai ovos no niño, bota un ollo aos manzanceiros e lambe a nata do leite, e si pode bota un neto ca comadre, que agachada traio embaixo do mantelo. E cando Xan pola noite chega cansado e famento, ela xa espera entre as mantas e ao velo entrar dille quedo: Por Dios, non barulles moito, que me estou mesmo morrendo. Pois que queres, na mulleriña? Que hei de ter? Deita eses nenos, que esta madre roi en min, cal roi un can nun cadelo, e o cabo a dar comigo nos terrós do cemiterio. Pois ná, Pepa, toma un trago de resollo que aquí teño e durme, ñá mulleriña, mentras os meniños deito. De bágoas se enchen os ollos de san ao ver tales feitos. Mais non temas que antre mil nai máis que un anxo entre os devos. Nai máis que un Pero es que atormentado morreu Isabel antre Modroño, mil non sei se a quedan coñecedes. Isabel a Negra, chamábamos, unha muller. Bueno. Alborada. Vaite noite, vai fuxindo, vente aurora, vente abrindo, co teu rostro que sorrindo a sombra espanta. Canta, pasariño, canta, de ponliña en ponla, que o sol se levanta polo monte verde, polo verde monte, alegrando as herba, alegrando as fontes. Canta, pasariño alegre, canta, canta, porque o millo medre, canta, canta, porque a luz te escoite, canta, canta, que fuxeu a noite. Noite escura logo vén e moito dura co seu manto de tristura, con meigallos e temores, agoreira de dolores, agarimo de pesares, cubridora en todo mal. Sal, que a auroriña o ceo colora cuns árbores que namora, cun sembrante de ouro e prata teñidiño de escarlata, cuns vestidos de diamante que lle borda o sol amante entre as ondas de cristal. Sal, señora en todo mal, que o sol se abrila nas cunchiñas do areal, que a luz do día viste a terra de alegría, que o sol derrete con amor a escarcha fría. Branca aurora vai chegando e ás portiñas vai chamando dos que dormen esperando o teu fulgor. Cor de alba hermosa lles estende nos vidriños cariñosa donde o sol tamén suspende, cando aló no mar se tende de fogás larada viva, dempois leve fuxitiva, triste vago resplandor. Cantor dos aires, pasariño alegre, canta, canta porque o millo medre, cantor da aurora, alegre namorada, das meniñas, dille que xa sal o sol dorado, que o gaiteiro, ben lavado, ben vestido, ben peitado, da gaitiña acompañado, na porta está, xa. Espicando, que te explica repinica, repinica, na alborada ben amada das meniñas cantadeiras, bailadoras, rebuldeiras, das velliñas alegriñas, das que saben ben ruar. Arriba, arriba todas, rapaciñas do lugar, que o sol e a aurora xa vos ven a dispertar. Arriba, arriba, toleirona mocidade, que atrusaremos, cantaremos o la la.